Segredos do arquivo. Hoxe viaxaremos a Ponte Caldelas, onde unha noite de verán unha tumba foi profanada para remediar os grandes males que asediaban o lugar. A noite do 11 de xullo de 1613, voces e pisadas dunha multitude oíronse nas inmediacións da igrexa de Santa Eulalia de Ponte Caldelas. Os veciños, asustados, pecharon as súas fiestras e agardaron ao día seguinte para descubrir que pasara. Os primeiros en chegar viron rotas as portas da igrexa e ao entrar observaron como o sepulcro de Doña Maior de Acuña, unha muller notable e moi piadosa da parroquia, aparecía coa lápida fendida e a tumba sen cadáver. Fixeron repicar as campás para convocar a todos os veciños e, por suposto, avisaron os fillos da defunta. Estes, grandemente ofendidos, puxeron o caso en mans do xuíz do señorío de Soutomaior, que pouca atención lles prestou. Os fillos non recorreron ao arcebispado nin ao tribunal da Inquisición, pois non querían remover o turbio asunto da causa da morte da súa nai. Así que, sen dubidalo, acudiron á Real Audiencia de Galicia, que tomou para sí tan grave asunto. Non só denunciaron esta profanación, senón tamén o desacato ao Santísimo Sacramento e as imaxes sacras, ademais da ofensa causada á honra da familia, ao propagar aos veciños o rumor do suicidio da súa nai. Tamén denunciaron a Bartolomé Martínez como instigador de semellante aldraxe, xa que na súa casa reuníronse os veciños e fragouse tal perfidia. Para todos os culpables pediron a pena de morte. A Real Audiencia de Galicia enviou ao seu tenente de correxidor na Coruña, Alonso Martínez de Nao, para investigar a fondo o asunto, enfrontándose ao silencio dos veciños e a falta de colaboración das autoridades. Para pescudar a verdade, finalmente xuntouse ao proceso a sumaria investigación realizada polo xuíz do lugar. Nela recollíase o testemuño do mordomo da parroquia, quen dicía que Maior morreu de súpeto, que foi enterrada na súa sepultura na igrexa no mes de maio, que 13 sacerdotes oficiaron a súa misa, que esa noite do 11 de xullo acudiu á igrexa ante as voces dos veciños, que xa tocaban a campá para convocar a todo o pobo, e alí topouse coas portas que el pechara con chave forzadas e abertas, que sacaran o cadáver de Doña Maior da súa sepultura e que ao redor da igrexa estaba cheo de marcas de pisadas. Que un mozo seu oíra, en Valongo, falaron as mulleres que dicían que por culpa de Maior de Acuña non paraba de chover, podrecían as colleitas e que habían de desenterrar. O mordomo continúa dicindo que oíu que o corpo estivo abandonado no campo entre 6 e 7 días, atado a unha táboa que resultou ser dun banco da igrexa, que máis tarde o acharon nun regato chamado Portorreiriz e que lle faltaba unha man ata o cóbado, e que os rumores dicían que foran os veciños de Santa María de Augasantas e de Santo André de Valongo. Na pescuda da Real Audiencia de Galicia descúbrese que estes veciños, todos xuntos, levaron o corpo ata o camiño de Laxoso e alí abandonárono, que pasados uns días foron a enterralo de novo durante a noite, pero cando estaban a acabar rompeuselles o sacho e tiraron coa presa o cadáver nun buraco que taparon con pedras. Os culpables andaban temerosos da xustiza polo delito que cometera. Algúns escapáronse e esconderon os seus bens. Un dos acusados declarou que se reuniu cos demais na casa de Bartolomé e logo foron todos á igrexa a desenterrar a defunta para enxuriala a ela e aos seus fillos, xa que Doña Maior morreu de mala morte, aforcouse, e pola súa culpa non deixara de chover desde seu enterro en sagrado. Todos os procesados declaran o mesmo, que
porque desde que se enterrou o ensagrado a suicida non deixa de chover. O xuíz escoitou os testemuños duns 70 veciños que se acusaban entre sí, aínda que só condenou a 16. Ante as probas e testemuños presentados, o fiscal pide para eles multas e prisión, pero o defensor dos acusados non está de acordo. Di que todos son rumores, que isto xa pasou outras veces. Acharse desenterrados os corpos das sepulturas onde os botan, por permisión divina e sen obra de ninguén. De nada lle serve a súa perrencha e chamar os seus defendidos labradores rústicos e simples, vós cristiáns e temerosos de Deus, apartados de inxurias. Nin dicir ademais que estes non coñecían o mal que facían. Finalmente, foron condenados a multas e custas xudiciais, e aos que se escaparon da xustiza foronlle secuestrados os seus bens ata o pago total da multa. Este expediente chegou ata os nosos días conservado no fondo da Real Audiencia de Galicia, coas signaturas 2753, 2754 e 2755-1.